Unha carteira que dentro contiña máis de 1000 euros. Enteráronse despois. Farían o mesmo se o souberan? Andrea, contanos. Efectivamente, un xesto tan sinxelo como atopar unha carteira despois enterarte polas noticias de que tiña nada máis e nada menos que 1000 euros. Foi aquí neste bar do mercado e temos con nos aquí a Mari Carmen que estaba aquí. Houbo unha persoa, un cliente que foi ao baño e atopou unha carteira. Correcto. E que fixo? Pois veu a preguntar pola conserxe para deixala ali, para devolverlle ao dono, por se viña por aquí. Entón, nos vimos que non estaba e dixémoslle que a levar á policía local, que sería o máis correcto, que está, xa que está aí ao lado. E claro, falamos de que non sabía que dentro había nada máis e nada menos que 1000 euros, ou seja, nin sequera abriu a carteira. Nadie sabía o que tiña, non? Hasta que saliu nas noticias, non se sabía a cantidad que tiña. E vos podedes imaginar quen é esa persoa que, por sorte, lle apareceron os 1000 euros? Podemos imaginar, pero bueno, non o vamos a decir porque non sabemos fijo, entonces non é nada malo, pero bueno. Bueno, entón aquí en Carballo so de xente moi honrada que nin sequera abriu a carteira e apareceu con todo, a documentación, os cartos, todo íntegro. Non se pode dudar da xente de Carballo. Hai xente boa. E claro, ti non sei se era a primeira vez xa que che pasaba de que perderan unha carteira, que perderan algo aquí no bar. Non, xa teñen quedado bolsos, pero bueno, o bo é que ao momento xa se daban conta que non o tiñan e o viñan a buscar. Claro, porque esta persoa non se deu conta, o sea, non viu por aquí, non refixo os seus pasos. Non, nada. A carteira, eu de feito creo que estuvo aí toda a mañan hasta que o señor a encontrou. Desde que pensamos que foi ese señor que foi ao baño, é rarísimo, non volviu a preguntar, nin sei se dou conta que lle faltaba. Ou seja, realmente foi sorte, completamente. Moita sorte, neste caso, sí. Bueno, pois entón imos deixar ese mensaxe de que a xente de Carballo é moi honrada e que, bueno, de que por sorte esa carteira volveu ao seu dono, sana e salva. E, bueno, é dicirlle tamén a xente que se lles pasa isto en algún momento, pois que tamén sexan honrados e que a leven a policía local ou ás autoridades pertinentes. Moitas grazas. Gracias. Grazas, Andrea. Bueno, a xente de Carballo, dende logo, honrada, e diría eu, María, discreta tamén, non? Porque non vos parece sorprendente non abrir a carteira, a curiosear que hai aí? Exactamente. Normalmente abre a carteira. Que xa che devolvan a carteira co teu carné de identidade dentro e todo eso xa é unha suerte, pero que che devolvan cos cartos, eso é un milagro. 1000 euros ocupan, non? A min, bueno, dous billetes de 500 ben doblados. Pero os billetes de 500 quedamos estaban outro día prohibidos. que xa estaban fora da circulación. Ainda circula. Fora da circulación, quen non os ten? É que eu non vin. Pero bueno, ti abres unha carteira, eu o faría. Si vas ao banco e levas un billete de 500, sí que teñen que dar parte dese, están controlados, non? Pero a ver los ainos. De momento ainda non están prohibidos. Pero a mí o que sí é certo é que é unha persona que realmente eu penso que se supera que tiña 1000 euros iba a comportarse do mismo xeito, porque el colleu a carteira e entregou a carteira, isto non é meu, e entregou unha. Si quixera quedarse cos cartos, pois miraría de eso, remexía algo, non? Penso eu. A carteira, pero sen os cartos, non? Pero si, é anecdótico. Hai empatía, porque ti pensas 1000 euros, pois igual é un soldo, é algo que acabas de vender e que tes aí. Empatía, seres boa persoa, non sei, pareceme digno de que sexa unha noticia para alabar a xente de Carballo. Claro, porque non o primeiro que pensamos era, vale, atopa a carteira, ve que ten 1000 euros dentro e di, vale, os devolvo. Pero, claro, chama a atención que nin sequera miraran que había aí. Sí, mirar a miras. Porque eu fai anos encontrei unha carteira, se encontrou unha carteira en unha discoteca, eran 15.000 pesetas, estamos falando de 15.000 pesetas. Mire, abrín a carteira, estaban 14 ou 15.000 pesetas, non me acordo. Unha quiniela de fútbol, o carné de identidade, pola que ti non acordas a guía amarilla, esa que había a guía de teléfonos. Non lembro. Busquei o número de teléfono desa persona, o encontrei, o único que fixen foi copiarlle a quiniela de fútbol por si tocaba. Coa particularidade, ya entreguei, fun desde Fene a Coruña, tiña que ir a Coruña, entregala nunha cafetería, estábamos tomando algo,
gracias, non invitastes a nada. Hay que ser cutre tamén. Pero iso... Non invitó a nada, Pero, niña, Manel, por iso karma favor. seguro que cho corresponde. Sí, mira que feliz Ahora eres. tamén digo unha cousa. Debo facer un ano, encontrei un maletín nun cuarto de baño, nun bar. Sí, un maletín ali no cuarto de baño. Aquelo xa pa o medio porque o maletín pode ter unha bomba, non? Aquel sí que non abrí, te digo sinceramente, collino do baño, eu fui a entregar ao camarero ali na Fortaleza. Eso non abriches por si acaso. No, porque pode levar unha bomba e o maletín é moi grande. Ou pode haber moito carto e te podes asustar darche un infarto, que isto é da para que non che dea nada. Pero imagínate... ¿topastedes algunha vez algo así? No, eu de valor no, pero só me poño na piel da persona cando a chamaron e lle dixeron encontramos a túa carteira cos teus cartos, jolín, que non eran teus, que é unha maravilla. Xa non contas con eles. Exactamente, unha maravilla. Por iso que hai que ser vos e honrado. Hoxe en día tamén se che levan a carteira e agradeces tamén o que dicías ti o dos documentos. Por eso, porque logo é unha lata renovar todo. Para renovar o carné de conducir, o DNI, en fin, eso tamén tela, Eu teño dúas anécdotas de encontrar cousas. Unha vez, cando éramos noviño e tal, encontrei 13.000 pesetas. Caramba. Tamén, cartos. Que fixeches? Nada, porque eran 13.000 pesetas que caídas no chan. Pero así, pero non te saquen... Collíchelas. Pero non te saquen collíchelas. non te saquen decirle de quen son. Non son de nadie. pero que dicen que non son fixeches? de nadie. Pois quedaron conmigo. Hombre, claro. Non había quen darllas. Vale, e a segunda E a segunda foi unha bicicleta nunhas festas destas típicas e levei a bicicleta a comisaría para que viñera alguén. Bueno, pues Moi mira, ben, moi legal, unha boa Pero claro, se encontras... Non só os de Carballo son honrados. Se encontras cartos e non sabes a quen darllos... 50 euros atopei un É día. difícil de... Os de Sober tamén. Tamén. Bueno,